Había tempo que vos quería traer algún tipo de conteúdo sobre fanzines e pensei en que mellor que agora que sacamos desde Obradoiro Digital Galego recentemente o noso primeiro número de Erros de Recordo, un fanzine baseado no cinema, pero que decidiron contar comigo. Este primeiro número vai sobre o cinema na Galiza, e o meu artigo fala concretamente sobre o lexendado de anime no Grande Ecrán. Se quixerdes saber máis, non dubidedes en contactarme a min ou Obradoiro Digital Galego. Non vos preocupedes, logo teredes o próximo número. Pasando xa a falar de xente que o fai 1000 veces mellor que a min, veño traervos 4 fanzines que lin recentemente, e así se vos desperta curiosidade podedes achegarvos aos proxectos ou a que vos crea. O primeiro que vou recomendar é o único proxecto que non está en galego do vídeo, Cables por Pils, un fanzine en catalán de Silly Boxman. Esta primeira entrega está centrada en Doraemon e destaca o seu estilo semellante ás obras de anime e manga da década de 90 como Akira. Nel temos tanto pequenas historias divertidas como deseños soltos. O que máis me entretivo foi, con certeza, a súa divertida comedia. Aterrando xa no mundo galego do fanzine vimos con un de Edicións Baixo Terra, un proxecto centrado na BD que chamou a miña atención desde un inicio. Concretamente aquí o que vos traio é Tralla Brava, un fanzine baseado no invento galego máis importante da historia, claramente o futbolín. Cal destes inventos non foi feito por un galego? A opción é A e o futbolín. Digo que descarto de primeira é o futbolín, que é Fisterran, completamente convencido. Nel poderás ver ilustracións, cómics e breves relatos arredor deste invento. O seguinte xa máis curtiño. Está composto de 2 pezas da obra Nosos Gatos, do fanzine Córnea de Landra Gráfica. É unha oportunidade chulísima de vos achegar os fanzines de BD, xa que contén 2 breves historias ben entretidas. O fanzine máis grande que traio hoxe aquí é un proxecto que tamén levaba seguindo un tempo, e este é o de Boa Onda. Concretamente comprei o segundo número. Este exemplar reúne 9 pequenos cómics de artistas emerxentes con temática común da infancia ao paso do tempo. Adorei todas as historias que se contaban, especialmente conectei en ca de Antonte, de Chano Ripio, e claramente nada teñen a ver as referencias a Inazuma Eleven con isto. Outro aspecto que me gustou moito foi o xogo entre cores inusuais nestes cómics en rosa e verde, afastándose do negro e da escala de grises. Fiquei cunha gana tremenda de poder ler o primeiro número. Deixo xa na caixiña de abaixo acceso ás webs de todos os fanzines mencionados. Ti cal me recomendarías ler? Leoche nos comentarios e se callar animámonos no segundo vídeo.